chámase Jacobo Fernández Serrano. Este libro é moi divertido e, como indica o seu título, 1000 cousas poden pasar. O libro trátase de Pouco e Lina. Pouco, que era mudo, antes combatía na guerra. Cando se acabou a guerra, ya que os soldados teñan uniforme, fixeron unha banda. E entón, a través da tuga, Pouco aprendeu a falar. E así é como se comunicaba con Lina. O libro é moi interesante e tamén hai unha segunda parte que é moi divertida. O libro gustou-nos moito e esperamos que o leades.